Momo. Momo sabe escoitar. As persoas, cando falan con ela, chegan a conclusións en por sí. Porque Momo, de alguna maneira, dalles ese tempo, ese espazo, ese silencio para que a idea apareza neles mesmos. Que vaia cunha tartaruga, para min, ten tamén moito que ver con esa filosofía de Simone Weil. Vai a modo, porque permítese, algo que diría Simone Weil, permanecer na incerteza, soster a incerteza, para mirar a realidade e chegar a conclusións. Momo é ese tempo para as outras persoas. E cando as outras persoas desaparecen, porque están moi ocupadas vendo reels e subindo o skincare no TikTok e todo máis, ela tamén se toma o seu tempo e vai cunha tartaruga, porque ela pensa a modo e pode sosterse na incerteza. Hai un problema moi grave e ten que solucionalo. Logo vai a modo, pensa a modo, é capaz de soster a incerteza para mirar a realidade e buscar solucións. E chega á casa de ningunha parte. E isto a min gústame porque tamén fala do que diría Simone Weil. Chega a un punto onde non ten certezas. Ela, nese camiño, ten que facer algo, que dicía Simone Weil, que é desfacerse das certezas e soster a incerteza. E daquela, como Momo non sabía ler aún moi deprisa, los dos batientes estaban ya a un punto de cerrarse de nuevo cuando terminó de deletrearlo. Tuvo el tiempo justo para traspasar el umbral antes de que el gigantesco portón se cerrara con un sordo estruendo a su espalda. Como lee a modo, casi non o consigue, pero acabou de ler. Ahora se encontraba en un pasillo moi alto y largo. A derecha e izquierda se alzaban a tramos regulares figuras de piedra de hombres y mujeres desnudos que parecían sostener el techo. Allí ya no había ni rastro de la misteriosa contracorriente. Cando chega a casa de ningunha parte, non hai contracorriente. Vive na contradicción, sostena, e hai un momento no que isto para. E chega ao sitio, a ese silencio que diría Simone Weil que precisamos para pensar, onde as ideas aparecen na túa mente. Momo siguió a la tortuga, que iba demasiado despacito delante de ella por el largo corredor. Al final del mismo, el animalito se detuvo frente a una puertecita muy pequeña, del tamaño justo para que Momo pudiera pasar por ella agachada. Chega onde a idea nace. E aínda aí vai a modiño. Non é casual que Momo viaxe cunha tartaruga. Porque ela pensa a modiño. E hai unha portiña xusto para que ela entre. Non é épico, nin é unha solución final. Que para min, pero claro, eu non son ninguén para dicilo,
que a portiña a faga baixarse, tamén me lembra algo que dixo Simone Weil. Pensar fainos humildes. Fainos humildes. Abaixámonos. Cando pensamos, abaixámonos fronte á vida, fronte a nós mesmas. Ya hemos llegado. Se podía leer en el caparazón de la tortuga. Momo se agachó y divisó, justo a la altura de su nariz, un cartelito colgado en la puerta que decía Maestro segundo, minucio hora. Xa chegamos. A idea apareceu. O pensamento está aquí. E desde aí ainda queda libro. Sí. Agora, este pensamento ímolo elaborar. E Momo é tamén un grande libro de filosofía. E recolle moitísimas ideas filosóficas, moitísimas. A min, cando me regalan o meu primeiro exemplar de Momo, ven cunha nota que di non pode ser que Momo non teña un exemplar do libro de si mesma, algo así. Non o sei, porque xa non teño nin o libro nin a nota. Pero non foron poucas as ocasións na miña vida nas que dunha forma ou doutra se me dixo que sei escoitar. Mesmo gústame falar contigo, sí, porque ti escoitasme. É sempre isto. Escoitar é unha forma de comunicar. Escoitar as outras persoas permítenos coñecelas, permítenos coñecernos, permítenos entender o mundo. Escoitar como a Momo, sen meter aí o noso ego. Paréceme necesario para poder pensarnos. É así. O ego, o egoísmo, non permite pensar. A capacidade de escoitar é a capacidade túa de parar e permitirte que a ti as túas ideas aparezan. Primeiro tes que ter a capacidade de facelo ti, para logo ser un pouco Momo e ofrecerlle a outras persoas. Tempo para parar e pensar. Ser capaces de sosternos na incerteza. E ir a modiño de par da nosa tartaruga para elaborar todo iso sen presa. Poder chegar á casa de ninjures. Poder chegar a puntos onde as certezas que tiñamos desaparecen. E aí abaixarse para entrar pola porta. É un exercicio de humildade. Doe. Pensar consume enerxía e doe. Lévanos, como a Momo, a pasar tempadas soas, na incerteza. A xente hoxe non quere pensar porque hai unha cultura del japismo no que ti sempre tens que estar happy e todo ten que ser rápido. E o teu proceso non pode durar 3 anos. E a veces os 3 anos, ou os que precises, son o teu camiño de par da túa tartaruga contigo. Para deixar as certezas e permitir que as ideas aparezan para ti. E iso é moi revolucionario. Non é épico.
pero sí que é moi contrapoder, é moi antisistema. A maior revolución que podemos facer hoxe é parar. A veces penso que se un día o poder institucional vise a xente parada, non hai manifestacións hoxe, non hai nada. Non hai unha pancarta, non se escoitan consignas. É xusto nese momento que se ian cajar de medo. Cajaríanse de medo, dirían, que lle pasa á xente? Hai unha cousa, todos estes movementos sociais moi ruidosos indicanlle ao poder que estamos ocupados. Mira, a xente está ocupada. Están nunha asemblea preparando como van ser as pancartas e máis unha canción que van cantar. Mira aqueles. Están colgando por aí cousas de... Non pasa nada, están ocupados. Falan contra nós, pero non actúan contra nós.